Pois a Garda Civil de Pontevedra desenvolveu nas últimas horas unha operación antidroga nas localidades de Vilaboa, Poio e Sanxenxo. Houbo 9 detencións e 7 rexistros. A investigación segue aberta e afecta sobre todo a unha persoa. O xuíz que instrúe o caso decretou o segredo de sumario. Poucos datos trascenderon desta operación contra o narcotráfico que se desenvolvía nas últimas horas no lugar de Areiros, en Vilaboa, onde podería residir un dos detidos. Sí, que estaba Uco aí ou algo, sí, pero non me enterei de nada. Comentaron que sobre as 9 e pico sería máis ou menos. Fontes próximas á investigación confirmaron con cautela 7 rexistros en Sanxenxo, Vilaboa e Poio e 9 detencións. Precisamente un dos rexistros fixose en un restaurante de Poio onde actuaron só 2 patrullas da Garda Civil. Os rexistros, segundo familiares dos vellos responsables do inmoble, moi queridos e respetados na zona, constituíu na apertura da taquilla dun dos detidos e nunhas entrevistas aos propietarios e traballadores do local. Claro que me sorprende porque non me creo nada de muchas cosas, que non lo sé, lo ignoro, non sé. Un restaurante no sé. absolutamente normal, ¿no? Normal, normaliño, normal. É moi amigo meu, ademais. Sí. Non anda en cousas raras. Non. Parece que Estou seguro que non. O local non foi precintado nin cesou a súa actividade en todo o día. Familiares dos propietarios lamentaron o impacto negativo que as primeiras noticias puideran ter no establecemento.